que será boa época para pescar? Claro, por que non? Polo frío, os peixes igual teñen frío e están nas súas casas. Non o pensara, pero ten sentido iso que dis. Creo que será mellor ir preguntarlle a Fante. E se puidese pescar, de paso pedímoslle unha rede. Unha rede? Non sería mellor un arpón? Pois preguntámoslle tamén con que se pode pescar. Vale, eu espérote aquí. Vou mirar polo río para ver se vexo algún peixe. Se vexo que teñen frío, poderíamos pescalos con bufandas. Non é mala idea. Pregúntollo tamén a Fante. Vémonos nun intre. Ui, será posible? Mira que é vándalo. Xa verá. Rafa, non disimules. Que? Ai! Tutu, mira que és torpe, déchesme sen querer. Non foi sen querer, estaba xa devolvendo. Mira que és rancoroso. Non podes enfadarte cada vez que perdas ao parchís. Non é polo parchís, é pola bola. Que bola? Esta bola. Ai! Volvíchesme dar sen querer. Tes que ter cuidado. Pódenseme arrefriar as orellas. Son moi sensibles á neve. Non foi sen querer, era para explicarche. O que? O da bola dantes. Agora estamos en paz. Vou a casa de Fante. Este Tutu, mira que lle molesta perder ao parchís. Au! Con que esas temos, Non te entendo. A que te refires? Ao parchís? Non, refírome á bola. Que bola? A de antes. Non podo devolverche a rompina sen querer coa miña cara. Vou lanzar outra bola, vale? Ah, creo que xa che entendo. Queres xogar a lanzarnos pelotas de neve? Puideches dicilo antes. Só che pido que teñas cuidado coas miñas orellas. Ai! Toma! Ah! Ui! Que puntería! Xa me deches 3 veces na cara. Ti tamén déchesme 3 veces, aínda que eu só che lancei unha bola, non 3. Pero que dis? Non sabes contar? Sí, polo menos ata 4. Ao non ter dedos é máis difícil contar ata 8 como a ti. Refírome a que... Ui! Ui! Oi! Atácannos! Pero quen? Non o sei, eu non vexo a ninguén. Eu tampouco. Vou mirar. Como teño o pescozo máis longo, podo ver máis lonxe en cor. Oe, que eu tamén vexo en cor. Pois non o sabía, como tes o pescozo tan pequeno. Ves algo? Non vexo nada. Quizáis fosen meteoritos de neve. Ai! Tutu, estamos sendo atacados. Pero por quen? As posibilidades son múltiples, pero eu penso que polos peixes. Quizáis non lles fixese graza que fósemos pescar. Peixes fora da auga. Veriámolos, ten que ser outra cousa. Pois se non son peixes e non podemos velo, só queda unha alternativa. Un fantasma lanzabolas. Ui! Un fantasma lanzabolas. É como un fantasma, pero cos brazos musculosos preparados para lanzar. E que podemos facer? Só temos 2 opcións, fuxir ou loitar contra el. Se o derrotamos nunha pelexa de bolas de neve, quizáis nos deixe en paz. Pois loitaremos. Creo que con isto será suficiente. E que facemos agora? Imos cambiarnos de sitio. Iremos a aquel arboredo para ver se desde ali podemos ver o fantasma. Irei eu primeiro, cóbreme. Con que? Aquí non temos manta. Refírome a que cando eu saia correndo empezas a lanzar bolas de neve para despistar e que non me poidan atacar. Ah, vale. ¡Ja! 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 Uy. Despexado, ven. Ah, xa vou. Pero eu vexo o ceo algo anubrado. Ai, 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 ai. Que pasa? Non te entendía cos xestos. Pensaba que me dicías que querías lavar os dentes. Shhh. Ah, vale, queres que mire para aí. Ti velos, Nina. Non dá fa, non, Tutu. Au! Descubríronos. ¡Oh, ataque! Ui. Ai,
Foi unha pelexa de bolas de neve moi divertida. Pois sí, pasámolo genial, pero a verdade non tiñamos pensado xogar ata que nos atacastes. Que dis? Se empezastes vos. Pero que dis? Nos íamos merendar a casa de Tupa cando nos empezastes a tirar bolas de neve, por iso nos agochamos. A nos pasounos o mesmo. Estábamos no río e alguén nos atacou. O fantasma lanza bolas. O fantasma lanza bolas. Sí, é un fantasma musculoso que lanza bolas de neve. Nunca oín falar del, pero podería existir, non? Fantasma. Pensábamos que o fantasma erades vós. Os fantasmas non existen. Teremos que dicirlles que non existe ningún fantasma. Os fantasmas non existen. Sí, pero a verdade, non sei de onde sacan esas ideas. Oh!